Vamos a entrar aquí nunha casa que vamos ver a cociña e vamos ver o que é a entrada principal da casa por onde se entra. Vemos aquí a porta, xa está aquí entreaberta, e vemos unha caravilla que hai aquí que é rústica, non se pararon moito en facela. E vemos a porta como xa vai comida do temporal. Vémosla por aí, que xa vai comida. Vámonos a acercar e vamos ver tamén os furadiños pequeniños que ten de polilla. Velos, todo eso está apolillado, pero bueno, aí está. Bueno, pois agora vamos a abrir, a ver así, abrímola, aí. Temos a outra porta. Outra porta que tamén, con estar ao abrigo e todo, xa vai bastante comida tamén da polilla. Vémola aí, que xa está bastante ruída. Ten aí unha arandela aí, que había moitas casas, aí chegaban e prendían ao mellor aí un animal ou calquera cousa, ou quen sabe que amarraba. Como xa entramos para dentro, encontrámonos aquí no pasillo da casa, na cociña. E vamos ver unhas escaleras que hai aquí, que van ao piso. Que vemos aquí, unha que é de pedra, e as outras son de madeira. Vemos unha porta, que vemos aí, pintada verde, e baixamos aquí por este lado. Esa porta vai ao cuarto. Pero entonces, aquí estamos vendo o que é a entrada da porta da corte, que é todo isto. Agora ten aí unha escalera, pero antes isto era todo de terra, donde as vacas entraban por esta porta, e por aquí dabanlles de comer, estrábanlles, e despois, a cando había que quitar o esterco, pois quitábano por aquí. E temos aí o puntón de madeira, termando da parede de pedra, hasta o techo. Entón, agora, vámonos dar a volta e vamos a entrar na cociña. Pois encima da mesa temos ali un estante. Ese estante, aí botan unhas revistas, o periódico e tal, e poñeno aí encima. Aí temos unha alacena, donde jardan unhas botellas, jardan pan, jardan todo eso. E vemos aí unha artesa pequena. Nesa artesa, aí salaban carne. A cachola, as orellas, os pulmóns e o fígado e todo eso, as tripas e todo eso do porco, cando mataban, salaban aí. Porque era o primeiro que se comía. Temos aí o vertedeiro, que o temos aquí, aí, e vemos que ten unha capa fina por riba de cemento pulido, e o original está por abaixo, que é de pedra de gravo. Entón, supuestamente debíase desfacer moito, e pulirno por riba, para que fora mellor de limpar. Vemos ali unha porta. Cada porta vai a corte do corteiro do porco. Por ali botaban de comer para o porco e había unha rampla, e no final da rampla había unha vacía, onde a comida caía na vacía, e entonces o porco xa comía, e desde aquí da cociña xa lle daban todo e non tiñan que ir xunta del. Pero vamos ver tamén aquí, temos aí un sofá que tamén é rústico, e debaixo do sofá temos un pequeniño banco, tamén é rústico, é feito a mão todo, tanto unha cousa como a outra. O sofá, aí, e deses agora xa poucos quedan. Aí vemos o forno de cocer, que hoxe en día está tapado, pero aí era o forno de cocer, e vemos a portala que é a parte alta aí, que ten aí unha sartén colgada, e por ali, ao lado mesmo onde está o prato, era a portala do forno, por onde se facía o lume para dentro. E traían aquí pola cociña os toxos e xestas e todo, para facer o lume aí e cocer. E despois, a cando acababan, non quedaba outra que barrer. Vemos aí ao pé do forno un banco. Aquí, que o vemos aí, que ten unha pata pousada na lareira, a outra tamén, e as detrás pousadas ao suelo. Este banco é moi vello, pola feitura que ten aí unhas barrotes, pandados, atornillados e tal,
pero é moi vello. Está curado do fume. Este outro banco, similar àquel, pero máis moderno. Está feito xa máis ou menos da mesma feitura, pero máis moderno. Entón temos aquí a lareira. Témola aí, con pouco lume feito. Aí. E vemos que está fumeando. E vamos ver por aquí, por onde se nos mete o fume para dentro. Sí. Aí o temos, subindo para arriba, e métese por ese furado que vemos aí. Ese furado está feito na parede e sube todo pola parede arriba hasta o tellado, aló fora, e sale encima do tellado, que é a chimenea da casa. A ver, vamos mirar o lume, que temos moi pouquiño lume. Temos aquí un pouquiño lume que canta, pero pouco. E hoxe apetécese, que de feito había unha xeada boa. Entón vamos a intentar subirnos á lareira para quedarnos aquí e sentámonos no banco. A ver, que nos sentaremos no banco, se podemos. Aí. Aí estamos, sentados no banco, cantándonos ao lume. Aí o temos, cantándonos. Que parece que estás aquí sentado mirando para el e parece que te relaja mirar como lozo o lume. Sin fume, como sube para arriba, e aquí nos quedamos, cantándonos a él, e nada máis.